Agora que teño a miña filla Sabela moi aburrida na casa, sin escola, Xosei traía a sesión de contacontos da conselleira, porque nos veu a contar un conto fantasioso, señora conselleira. Si, no, os chistes son os que escoitamos aquí. Si, señor. Aquí todo este produto dunha serie de consuncións naturais, divinas, e nada tuvo que ver a mala acción do goberno do señor Feijóo. Eso é o que lle chamo eu contarnos un conto. E iso é o que veo a facer a señora conselleira. Como sempre, pertinaz en el error. Pero dixo algunha verdade. Dixo, hai comunidades autónomas que nos levan moito camiño por diante. Escapouselle, claro. Vostedes gobernaron 8 anos e hai comunidades autónomas que nos levan moito camiño por diante. Entón, nun sencillo exercicio de lógica, que vostedes quedaron atrasados e o país quedou atrasado pola súa falta de capacidade de proxecto de país. Tamén dixo que vostedes estaban traballando día a día. É certo, é o único horizonte que conocen vostedes na política de transporte público. O día a día, a improvisación constante. Cada día levántase cunha ocurrencia, cada día nos meten máis no fango dunha situación de inseguridade xurídica. Un conto, dixo vostede, xa sei que pode xerar medo estes cambios, claro, vostede veo aquí como el paladín de la audacia política, pode xerar medos. Home, cos seus precedentes, claro que nos xera medos. Porque realmente a historia non é como a vostede a reescribiu aquí. A historia é que se hai unha sentencia anulatoria do Tribunal Supremo é porque vostedes fixeron unha resolución ilegal que incumplía o Regulamento 1370-2007 da Unión Europea. Non foi mandato divino. Foi que vostedes tomaron unha resolución ilegal e a oposición naquel momento xo advertiu. Polo tanto, ese foi o principio da historia, unha decisión equivocada. Pero vostedes hasta marzo de 2016 non moveron ningún dedo polo transporte público. O que agora é urxente para ter un plan de transporte do século XXI, para vostedes hasta marzo de 2016 non foi urxente. E só actuaron a partir dunha sentencia do Tribunal Supremo. E a partir de aí, o Supremo deulles outra oportunidade. E aprobamos hai un ano unha lei de medidas urxentes, todo o que ten que ver co transporte, día a día é medidas urxentes de modernización do transporte. Xa se ve como planifican. Vayan a todas as leis que temos e todas son urxentes, urxentes, porque van facendo, improvisando e sin planificar en absoluto. Ben, vostedes tuveron outra oportunidade con esa lei. Ben, fixeron unha lei incompleta, mal. Unha lei que tuveron que modificar na lei de acompañamento dos orzamentos do 2017, onde adican un título completo ao plan de transporte para facer frente á renuncia de moitas empresas que renuncian porque podían facelo, porque vostedes nos puxeron nunha situación de que elas podían facelo e, polo tanto, estamos en peor situación para negociar coas empresas, porque as empresas saben que vostedes fixeron malos deberes e, polo tanto, poden deixar este país sin transporte público. Claro que poden deixar este país sin transporte público, pero é responsabilidade súa. E non contentos con eso, acaban de publicar unha resolución o 6 de xullo implementando criterios complementarios para a integración do transporte que xa lle advirto eu, señora conselleira, nos meterá outra vez en problemas de seguridade xurídica. Xa advirto que vai a pasar o mismo que pasou ca súa resolución, porque vostedes na súa continua improvisación meteron criterios cos que podemos compartir obxectivos, pero que non teñen amparo normativo ningún. Non teñen amparo normativo do Regulamento Europeo nin das leis que vostedes aprobaron aquí. Porque están improvisando. Porque lles digo unha cousa hoxe e mañán queren facer unha resolución para parchear, parche tras parche. Aviso, como xa avisaron aquí, do que podría pasar con aquela resolución. Vostedes fanas e os galegos e galegas pagámolas. Sexto día de folga de transporte, cústese as consecuencias negativas das súas políticas, pagáramos os cidadáns. Cústes con cargo a Caixa C. Vostedes teñen a contabilidade A, a súa contabilidade complexa, teñen a Caixa A, na que sempre cadran as contas. Unha Caixa B, da que é mellor non saber, é unha Caixa C que a dos cidadáns, coas que pagamos
os seus erros, as súas alegrías políticas, sexan o sanamento dos bancos, a creba das caixas galegas, as amnistías fiscais ou a súa brillante xestión no caso do transporte de pasaxeiros. Vostedes teñen a estrategia da desplanificación, a improvisación constante como solución táctica. Unha solución meditada para o transporte, non un parche. A vostede a oposición está lle ofrecendo, aínda hoxe en día, que paremos e que fagamos as cousas ben. E vostedes prefiren seguir parcheando, cunha actitude soberbia de non escoitar nunca o que se lle está dicindo. Nunca, señora conselleira. Vostede, como pode vir aquí e non duvidar e decir que esta é a única alternativa? Teño escrito, a única alternativa legal e viable. Claro, sempre a súa única alternativa. E cos precedentes que ten, sigue RQR que esta é a única alternativa. Non, hai alternativa de parar, de abrir unha verdadeira mesa de diálogo, donde non estén só as empresas, os sindicatos e o goberno, que isto é cousa de abrir o máis, que hai implicados os cidadáns, os concellos, as ampas, etc. Abrir unha mesa de diálogo e facer, por primeira vez en moito tempo, as cousas ben. Xa lles digo eu, cando vostedes están na oposición, sempre todo o que aproba outro goberno adolece de inseguridade xurídica. O mundo deixa de xirar porque o Partido Popular non goberna e hai inseguridade xurídica. En 2010 vostedes estaban gobernando, esa prórroga eficaz, eficacísima, que vostede volveu a defender aquí, das concesións era todo seguridade xurídica, hasta que lle dixo o Tribunal Supremo que non, que en realidad era unha chapuza xurídica que contradecía a normativa europea do transporte. E agora, se lle repito, pasa o mismo e vai pasar o mismo, só que vostedes dan patada pa diante e xa virán os problemas dentro duns anos. Vostedes estaban avisados de que este non era o camiño. Había unha denuncia da Comisión Nacional do Mercado da Competencia dende o ano 2010 e vostedes, en cambio, seguiron sin planificar ese plan de transportes do século XXI. Déronlle unha nova oportunidade, deixárona escapaz. Deciden sen diálogo ou con pouco diálogo. Con pouco diálogo, con pouco fundamento, sen pensar nas consecuencias e con moita arrogancia. Este plan ten o rexeitamento total, señora conselleira. Vense obrigados a seguir improvisando. Vostedes, que son incapaces de dialogar, están inhabilitados para buscar solucións a non ser que cambien, que recoñezan os erros, porque foron vostedes incapaces de abrir o diálogo. Vostede veu aquí a negar a oposición cando lle decíamos que non estaban a dialogar. E vostede veu aquí a decirnos que tiña establecido diálogo coas empresas e cos sindicatos. Xa se viu, tiña toda a leira sin desbrozar, señora conselleira, ni siquiera desbrozara. Partiron de cero e veu aquí a faltar a verdade. Nós queremos un plan a medida de Galicia, non de Castela e León. Non queremos un plan a medida de Castela e León. Galicia non é Castela e León e non queremos que Galicia sexa, as zonas rurais de Galicia, sexa como as zonas rurais de Castela e León, señora conselleira. Se buscan vostede inspiración nas políticas de Castela e León, escribirán un bon plan de transporte para Castela e León, que funcionará ben en Castela e León. Pero o mellor consello de innovación que poden recibir é que comecen por aceptar a realidade propia de Galicia, do noso sector e da noso rural das nosas cidades, senón se fascinen con solucións universais. Partan das necesidades concretas, da situación, da avaliación dos plans de transportes executados, do acompañamento dos expertos, da intelixencia colectiva. Invistan en iniciativa política en diálogo e non na súa política de I+D+I, é dicir, improvisación, desleixo e imitación a Castela e León. Mire, señora conselleira, nós non banalizamos o tema. Non é un problema doado de resolver. Quen o diga é un frívolo. O plan de transportes de Galicia non precisa dunha reacción doada nin de solucións fáciles, como ven vostede, a vender. Son moitas as variables que hai que reformar nun trazado de liñas obsoleto, hai que ponderar as consecuencias demográficas, económicas, hai que asegurar coberturas de transporte para non agrandar os problemas do devalo demográfico, desertización de comarcas do rural, hai que investir en conexión do territorio e acceso a servicios educativos sanitarios. É dicir, non é fácil, pero tampouco é fácil facelo peor que vostedes. Vostedes tiñan abandonados aspectos esenciais para ter un país artellado no que fose moito máis fácil implantar as solucións para o transporte público. Vostedes, que queren aillar os problemas, veñen aquí a negar que o desartellamento administrativo e político do país
es un inconveniente muy grande para tener ahora un plan de transporte eficaz. A no utilización por parte de ustedes por simplemente interés político electoral de entidades supramunicipales tan necesarias para prestar a escala aceitada estos servicios, y ustedes en eso suspenden. Suspenden totalmente, porque ustedes hicieron una cláusula en la ley de acompañamiento anti-Abel Caballero. Siempre fan así. Meten esto de entidades supramunicipales, agrupación de municipios, creo que di exactamente. Ven, ainda que ustedes oficiaron una cláusula anti-Abel Caballero por la área metropolitana de Vigo, utilicen esa fórmula también para falar con los concellos e artellar donde se pueda esa solución. Yo no sé de qué se ríe o exdirector general de Administración Pública. Vaya poca vergonza que tengo ustedes después del papelón que hicieron. Política de ordenación del territorio, Cerdedo, Cotobade, Oza, Cesuras. Ese es su balance. Y así tenemos el país. Ríanse, ríanse muy bien. Tienen 41 diputados y con eso ya está bien todo lo que hicieron ustedes. Y a su labor, frente a la Dirección General, también fue para reírse. Gracias. Así está usted hoy sin la Dirección General. Incluso cuando listón es tan bajo como las consellerías del Gobierno del Partido Popular. Un desastre. No venga aquí a contar contos, señora consellera. No vamos a pedir a dimisión ahora. Ahora hay que sacar a este país del problema en que ustedes o metieron. Pero creo que después usted misma debería de reflexionar si estuvo a altura de lo que necesita este país. Nos creemos que no, pero lo prioritario ahora es que por lo menos ustedes reconozcan algún dos erros que cometieron tomando esa resolución de prórroga ilegal que incumplía la normativa europea y a constante improvisación y chapuza la que ustedes dijeron. A partir de ahí podremos buscar soluciones. Gracias. Muchas gracias.